Chamar a reflexión sobre o acordo adoptado polo Goberno do Estado e a FEMP sobre a cesión de remanentes. Ese é o obxectivo principal da moción que presentará o Partido Popular de Pontevedra en todos os plenos municipais da provincia, así como na Deputación. Solicito públicamente que, onde corresponda no pleno da Diputación, a presidenta da Diputación defenda os intereses dos alcaldes e das alcaldesas da provincia de Pontevedra, que defenda os intereses dos municipios da provincia de Pontevedra. Ante este atraco, a man armada que pretende incautar os aforros municipais, é dicir, os aforros dos veciños. Contra este atentado a autonomía municipal e a autonomía financiera, que nos poñen un collar do que os concellos non van a poder sair porque prácticamente por esta vía de préstamo os concellos, se non entregan os seus remanentes, non os van a poder gastar. Nesta moción, o Partido Popular de Pontevedra pedirá tamén a reprobación do presidente da Federación Española de Municipios e Provincias. Os populares entenden que con este acordo co Goberno do Estado, Abel Caballero traizoa ao municipalismo. Non podemos estar de acordo dende o Partido Popular de Galicia e dende o Partido Popular de España cunha medida que pretende provocar unha grave crisis económica en todo o sector público local e con todo o que xeneraría. Empresas que deixarían de facer obras, empresas que deixarían de prestar servicios, medidas que os concellos cada ano, a través da incorporación dos remanentes líquidos de tesourería, dedican para a mellora dos servicios públicos de competencia municipal, é o que pretende facerse con esta incautación dos nosos aforros. Os populares están convencidos de que esta incautación de fondos provocará unha grave crise local e por iso instan ao Goberno do Estado a atender as demandas dos concellos para que estes poidan dispoñer de todos os seus remanentes na loita contra a COVID. Creo que unha das peticións bastante unánimes tamén de todos os alcaldes é que se necesita máis disponibilidade económica para poder, como decía, facer frente a situacións novas que están aparecendo e, pola contra, o que se nos ofrece é todo o contrario, é dicir, é apropiarse o que sexa, que estes cartos, eses aforros, por decirlo de algún xeito, que os concellos teñen, que hai que destinalos ao goberno, que sexa o goberno quen poida dispor deles tanto do ano pasado como os deste ano e tal. No caso da provincia de Pontevedra, a cifra total de fondos municipais ascende a 24 millóns de euros, dos cales 19 millóns corresponden aos remanentes da propia cidade do Lérez.